barababum, Osmar. Osmar, barababum, Osmar. Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar. Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Amo a Lucy. Polo visto hai unha nora enorme. É o meu tipo de nora preferido. Sabe lo que significa isto, Lucy? Ui, sí, é unha atracción, Osmar. En todos os parques de atraccións hai unha nora. Non che é un parque de atraccións calquera, é Panilandia. O lugar onde se fan realidade os soños máxicos por unha módica tarifa con paquetes de desconto familiares. Por certo, de onde sacache os 2 pases gratuitos? Ganeinos no concurso do programa de radio Almorzo e Diversión de Flocos e Fogaza. Son os meus locutores favoritos entre as 7 e as 9:30 da mañá. Panilandia é pra ti, as mellores atraccións do país. Teñen ferruxe, pero serás feliz. Danos, pois, os teus cartos e ven xa, ven xa. Non queres saber o que tiven que facer para ganar o premio? Quero! Que clase de concurso te ofrece 2 pases de balde? 2 pases! Crees que poderemos montar en todas as atraccións sen pagar? Sí, en todas. En fin, en canto ao concurso de radio, os participantes tiñan que declarar o seu amor a alguén. Fixen unha declaración de amor moi sentida que foi algo semellante a esta. Vaya, tíralle do aire! Tamén ganaches un pase para Stevie! Entradas de balde dun concurso de radio. Teño pinta de ser dos que se emocionan coas promocións. Boas tardes. Dígame se lle gustaría levar un bolígrafo de balde. Sí, moito. Estupendo. Acaba de ganar un bolígrafo e a única condición é que asista a unha presentación de aperitivos que só dura 12 horas seguidas en pausas para ir ao baño. Sería de parvo rexeitalo. Perdoe, señor. Interesaríalle conseguir o 1% de desconto na compra dun teléfono móvil con disco de marcar? Sí, moito. Xa me tiña pinta de ser un home intelixente. Só ten que asinar este contrato de telefonía móvil con 500 anos de permanencia e unha tarifa que se triplica mensualmente. Escriba aquí o seu nome e asine. Fantástico, pode usar o meu boli novo. Panilandia é a nova aventura empresarial do señor Benny e nomeoume xerente. Así que se necesitades calquera cousa, falade. Con quen? Non sei con quen queirades menos comigo. Panilandia é pra ti, as mellores atraccións do país. Teñen ferruxe, pero serás feliz. Danos, pois, os teus cartos e ven xa, ven xa. Se oíde renxer as pezas metálicas, son só os mecanismos de seguridade que fallan un pouco. Acabo de lembrar que as noras normais adoitan ter unha forma circular. Esta debe ser unha desas noras de vanguarda. Pero polo menos ten 2 prazas. Oe, como chea dicindo antes, adoezo por che contar o que dixen na radio outro día. Ai, Osmar! Socorro, estamos perdidos! Non estamos perdidos, só levamos un minuto parados. Estamos metidos nunha lata a centos de metros de altura, nunha nora enferruxada e sen esperanza de rescate. Acouga, home, xa verás como logo se move. É unha emoción engadida. Unha emoción engadida. Xogar a Angry Bros é emocionante. Isto é terrorífico, cargado de perigo. Para, Osmar. Panilandia é pra ti, as mellores atraccións do país. Teñen ferruxe, pero serás feliz. Danos, pois, os teus cartos e ven xa, ven xa. Ves? Deixa que che conte o que dixen para ganar o concurso. Dixen que... Como che estaba contando, dixen que estaba... Que estaba namorada... Ui, por que non me deixa falar esta parello? Non sabes facer outra cousa. Remataches. Moi ben, dixenlles que estaba... Xa me fartei. Osmar, dixenlles que estaba Osmar...
Menos mal que son mañoso. Salveivo la vida outra vez. Deste xa me encargo eu. E aquí tedes. Osmar, como che contaba, no concurso dixen... Lucy, a montaña rusa! Temos que montar nela! Osmar, como che contaba, no concurso... Pero quen é ese? Que faz aquí? No programa de radio dixen que... Como? O que dixen no concurso foi que... Como? Ala, xa está, vale, rematou o tempo. Todo o mundo para fora. Teño que parchear a atracción e volvela a hinchar para o próximo grupo. Mágoa que non haxa un método máis doado. Nunca me divertira tanto. Puiden montar nas atraccións que máis me chaman e facer e dicir o que me petase sen que me interrompese ninguén. Socorro! Sóltame, só son un Osmar! Sabes que o Lobisbarra non é real, non, Osmar? Como que non é real? Eu vin como se transformaba con estes dous ollos, Lucy! O que dixen no concurso foi... É o que che fai gracia. Ataque de payaso! Osmar, teño que che dicir unha cousa. O que contei no concurso outro día... Stevie era o Lobisbarra! Non sei, vin cousas máis arrepiantes na miña neveira. O caso é que eu... Lucy, esta atracción é sensacional. Podemos montar outra vez. Sería a quinta vez. Sabes de memoria onde ten as cicatrices ese ridículo Frankenbone? Pero a ver, non o estás pasando ben. Por suposto, estamos nun parque de atraccións. Como non me vou divertir nun parque de atraccións? Oiches, Osmar, non o aturo máis. Teño que contarche o que dixen na radio. Dixen que estaba na... Ai, a cara! O médico díxome que non levase golpes nela. Por que o fixeches, Lucy? Porque Stevie apampado estaba a piques de dicirlle algo moi importante a Osmar. E se nos deixase sós medio minuto diría yo. Osmar, o que dixen na radio foi que... Rematou a viaxe, todos fora. Póñanse na cola para volver montar. Os coches de choque, sen dúbida, a miña atracción preferida. O único lugar no que é útil o meu desprezo polas normas de tráfico. Outra vez ti, Stevie. Como digo sempre, no mundo só hai dúas clases de pans, Osmar. Os que fan varias cousas a un tempo e os que só saben facer o baile dos vaqueiros. Vaya, pero sabes conducir? Se sei conducir, Lucy, vouche dicir unha cousa. No mundo hai dúas clases de pans. Os que distinguen as bromas e os que non. Mira, Stevie tamén vai conducir un. Polo amor de... Cando penso que o día non podía ser. Ven a Panilandia, as mellores atraccións do país. Ponte en marcha, Osmar. Ai, moito mellor. Mira, Osmar, o que dixen na radio Lucy, foi... por favor, acaba xa. Bótao fora. Levas todo o día evitando o tema. Que dis? Piso a fondo. Fixen unha declaración de amor ao meu mellor amigo. A quen? A Stevie? Pero, Lucy, pensaba que era eu o teu mellor amigo. Que pasa, non queredes xogar? Ai! Vou! Panilandia é pra ti as mellores atraccións do país. Teña ferruxe, mais serás feliz. Dando nos teus cartos e ven aquí. Beixa! Dóeme todo o corpo.
Ben, pensei que saberías conducir un coche de choque, Osmar. A culpa non foi miña. Stevie encheuse de cafeína e empezou a conducir como un toleirán. A min non me sinales. Como digo sempre, no mundo hai dúas clases de pans. Agora non, Stevie. Ao final creo que a culpa foi miña. A idea ridícula de visitar o parque de atraccións foi só miña. Nin sequera me gustan eses parques. Entón, para que fomos? Sei que non prestaches atención. Osmar vin por culpa do concurso. Verá que teñen o relato ganador do concurso Almorzo e Diversión. A adorable Lucy Leland enviounos unha declaración de amor ao seu mellor amigo, que se chama... Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.